O sistema defensivo do campamento. O campamento de Ciadella foi construído polo propio exército romano que levantou unha impoñente muralla de pedra como defensa principal do forte. Esta muralla, dun ancho duns 3 metros e unha altura ósea indeterminada, delimita un espazo rectangular de esquinas redondeadas de 178 por 148 metros, en total, unhas 2,6 hectáreas de superficie. Os traballos de escavación e restauración levados a cabo en Ciadella permitiron recuperar o tramo noroeste desta muralla e descubrir as súas características constructivas como a asistencia nela dunha serie de torres cuadrangulares a intervalos regulares, con esquinas de perpiaños de granito ben labrados. Estas torres comunicábanse entre sí por un paseo superior sobre a muralla, protegido por un peitoril que se remataba con pezas de granito de sección semicircular. Algunhas delas apareceron derrubadas no foso exterior durante as escavacións arqueolóxicas. Na muralla abríanse 4 portas de acceso ao forte, unha por cada en seu lado. As portas principalis dextra e sinistra, que se comunicaban entre sí a través da rúa principal do campamento, a chamada Vía Principalis e as portas Praetoria e Decumana, das que partían sendas vías que daban directamente ao cuartel xeral do campamento. Estas portas debían ser monumentais, feitas con grandes perpiaños de granito e cun único ou dobre acceso, aínda que na actualidade en Ciadella non se conservan á vista ningunha delas. Como reforzo deste sistema defensivo, a muralla parecía rodeada ao exterior dun foso excavado na rocha en forma de V. Tiña case 2 metros de profundidade e máis de 4 metros de ancho. Hoxe en día só se pode ver nas pequenas sondaxes do lado leste da muralla. Entre a muralla e as edificacións campamentais existía unha vía empedrada que percorría todo o seu perímetro, a chamada Vía Sagularis, que funcionaba como camiño de ronda.